Nos 6 anos de bipartito, a Deputación investiu máis de 68 millóns de euros nos concellos da área de Pontevedra, uns fondos repartidos entre 10 concellos, entre eles os de Poio, Caldas, Cuntis, Moraña, Barro ou Portas. Este recurso supoñen a maior inversión feita pola Deputación de Pontevedra no conxunto desta área en cada un dos concellos. Deses máis de 68 millóns, máis da metade corresponden ao Plan Concellos. A través del executáronse 400 obras, entre elas salienta, por exemplo, unha partida para mellorar o saneamento en Caldas. 12 grandes proxectos de saneamento que foron financiados polo Plan Concellos e que supuseron case 2 millóns de euros. En infraestructuras, a presidenta repasou algúns dos proxectos máis ambiciosos da contorna, puxo especial énfase no da mellora da mobilidade entre Porto Santo e Campelo, en Poio, cun investimento de 2,5 millóns de euros. Era unha reclamación histórica, que nunca tivera resposta por parte da Deputación de Pontevedra. Os testos recursos, pois, sinalan, non, que foi unha grande obra que si tivo a Deputación nestes 6 anos a sensibilidade de desenvolvela, porque realmente era un punto negro de as infraestructuras provinciais. A Administración Provincial destinou outros 8 millóns de euros a outros plans, como o de reequilibrio de Porrense ou Ágora, uns fondos de Silva fundamentais para os concellos e tamén para quen os habita. Todo o que se ten feito nestes concellos que acabo de nomear son as maiores inversións de ningunha administración e as que garanten que vivas donde vivas poidas ter garantidas esas cuestións que son fundamentais. De cara a 2022, Silva avanza que os concellos desta zona van recibir máis de 11 millóns e medio de euros entre o Plan Concellos e o REACPON, un investimento como nunca, asegura a socialista, por parte da Deputación de Pontevedra.